Que tal? Moi boas noites, benvidos e benvidas a este espazo semanal de información olímpica na sintonía da Radio Galega, un espazo que tamén poden seguir a través das diferentes canles nas redes sociais, na nosa canle de YouTube ou a través do podcast na web da CRTVG, onde poden rescatar os programas íntegros ou tamén os contidos máis destacados. Hoxe imos comezar este Galicia en Xogo Olímpico falando de tiro olímpico, posto que un lucense, Martín Freije, acaba de conseguir a pasada semana un séptimo posto na categoría de pistola 10 metros na Copa do Mundo de Exipto, o seu mellor resultado en categoría absoluta, despois de ser, por exemplo, en 2021 subcampeón do mundo junior. Conseguiu acceder á final desta Copa do Mundo disputada no Cairo coa súa mellor marca en categoría absoluta, 581 puntos na clasificatoria, un punto só por debaixo da que era a súa mellor marca cando foi subcampeón mundial junior, e posteriormente na final logrou o séptimo posto. Un Martín Freije que pensa xa no Campeonato de Europa que chega en poucos días. Martín Freije, que tal? Moi boa noite. Moi boas noites, como andamos? Boas noites e parabéns por ese séptimo posto, que é un resultado extraordinario nunha Copa do Mundo como era esta de Exipto. Graciñas, facía moito xa da última final, de sentir os últimos nervos nas finais, entón contento. Era un resultado que xa tiñas gañas de acadar, xa tiñas gañas despois de todo o que pasache, xa falamos moitas veces do que pasache incluso físicamente, de te volver a ver aí na élite desta volta, xa dando un paso máis, que é decir, na élite na categoría absoluta. Falamos na última entrevista, o ano pasado foi un desastre a nivel físico e mental, por todo o que me aconteceu, mas contento con empezar este ano, con máis forza que nunca, volvendo a sentir as sensacións de como estábamos antes de todos os problemas pulmonares que tiven, e moi contento, a verdade que sí. Martín, non sei se ti agardabas poder incluso estar a ese nivel despois do inicio de ano, de estar en algunhas outras competicións, en Múnich, pero sen poder conseguir, ou estando lonxe deses 582 puntos, non sei se ti agardabas estar a ese nivel a estas alturas no mes de febreiro en esta Copa do Mundo. Ao final, sí, porque non se ven reflexados moitas veces nas competicións por calqueira cousa, por non tes o día ou por... Xa te digo, o tiro é tan preciso que un mal tiro pode te fastidiar todo entrenado en un mes. Mais a verdade é que sí, viñamos entrenando moi forte, moi ben, xa digo, para min eu creo que é dos mellores meses adestrados aquí na residencia Joaquín Blume. E sí, viña con confianza, polo menos, eso era o máis importante. 581 na clasificación, é unha marca que pon as claras que estás no teu mellor nivel, non? Que recuperache pois ese nivel que tiñas antes de pasar todos eses problemas físicos. Sí, ao final non empecé moi ben a competición, a primeira serie foi a peor, mas non me rendín, seguín traballando como sabía. Cando entras na final con esa nota, Martín, un pouco que é o que pensas cando estás xa entre os mellores? Era xa tempo para disfrutar, bueno, saia o que saia, un ten que manter sempre a tensión ata o final, e quedalle incluso esa espiña clava de decir, o mellor incluso podía estar un pouco máis arriba. A ver, tiro sempre ata a final, ata o último tiro non te podes desconcentrar, o sea, a competición termina cando termina a final. Mais nos últimos tiros da competición, ao final, date conta, son dous puntos que te separan do terceiro posto, porque a verdade é que empatei co terceiro, o terceiro posto xa fixo 581, ao sétimo fixemos todos o mesmo, e de aí a 579, 78.
fixe no Campeonato de Europa, no mundo en novembro, en outubro, baixas 20 postos. Entón, nos últimos puntos a tensión, nos últimos tiros da competición a tensión foise levando, tardei creo que 10 minutos en tirar 3 tiros, porque iba rápido, entonces tiña ese margen de tempo, pero sí, a que finalmente terminei con 3 10 que permitíronme disputar a miña primeira final internacional absoluta. Martín, chegados a este punto, os problemas físicos da pasada temporada están totalmente solucionados? Non te podería decir ao 100%, pero sí, ao 99% sí. Sempre queda aí algo de susto, de saber se podería volver a pasar, mas de momento todo ben, todo tranquilo, sen pensar niso. Que é máis fácil ou máis complicado? Recuperar incluso físicamente o que dice, as dúbidas que podan quedar, o aspecto psicolóxico, o aspecto mental? Mentalmente. O meu deporte é o 80% de psicolóxico. Unha vez tes a técnica e todo, ti sabes como facer un 10, pero tes que facer 60. Non tes marxen de error. Todo que sexa máis de 580 está ben, con iso xa entras en nas finales da Copa do Mundo, dun mundial poderíase ver, todo que suba de 580 está ben. Entonces é iso, ti en 40 disparos, o sea, en 60 disparos tens que meter 40 veces, ou se metes algún 8 xa tens que nivelalo. Entón, o marxen de erro é moi pequeno, polo que a psicoloxía é influente. Mirando cara ao futuro inmediato, en 2 semanas o Campeonato de Europa, chegas nun gran momento, con que podemos soñar? Polo pronto, en volver a meterse na final. A final o objetivo, a final pode pasar de todo. Por exemplo, nesta final non foi mala final, os rivais estuveron de 10, imposible facerlles nada. A mí non me entraban, estaba rodeando o 10, polo que non foi erro mío tampouco, foi mal momento e xa está a pensar na seguinte, polo que quero intentar entrar na final do Campeonato de Europa, por suposto vou loitalo como ben sei e xa está. Bueno, é unha oportunidade ademais para conseguir praza olímpica, non? Que sería outro Sí. aspecto importante. Por que non? Porque agora as competicións xa son importantes. Sí, sí, xa te digo, todas as competicións son importantes, o Campeonato Galego xa é importante, pero sí, todo que teña unha praza en xogo olímpico, que é o soño de todo deportista desde que comeza a practicar un deporte, sí, o que pasa é que hai máis tensión tamén na propia competición, os rivais sábeno, igual que todos, non baixa o nivel, pero sí que os nervos están caldentes. Martín, ademais do 7º posto nesa Copa do Mundo, que é un resultado increíble a nivel internacional, a túa primeira final nunha Copa do Mundo, tamén é moi importante pola cantidad de puntos que sumas no ranking mundial e olímpico. Sí, sí. Sí, sí, o cantidad de puntos ranking que ao final, non sei, creo que tamén reparte prazas o ranking mundial en caso de non conseguir la directa, para os xogos europeos consíguese por ranking a praza, polo que é moi importante meterse así nas finais, cantas máis mellor, obviamente, pero ir comezando a sumar puntos e estar aí nos postos altos. En que posto te sitúas despois deste séptimo lugar na Copa do Mundo? Estamos comezando o ano, non sei se top 10, top 15, pero por aí. Top 10, top 15, que é un gran posto, un gran resultado, que dá moito ano, pero o que decías, prácticamente pode abrir a porta tamén a estar neses xogos europeos que tamén poñen prazas olímpicas en Sí. liza.
Sí, non sei cando caen en Polonia, en xullo, pode ser. Sí, a finais de Eh, xuño, principios de xullo. sí, no, mirei no calendario. Pero sí, ao final todo o que sexa intentar conseguir a praza olímpica hai que estar aí. Os Xogos Europeos é unha moi importante oportunidade, igual que Europa, te quitas aos rivais máis importantes do mundo do tiro, que son a India, China, Corea. Entón, para os europeos é a maior oportunidade que podes ter. Martín, agora ves con máis claridade a opción de poder estar nuns Xogos Olímpicos ou de poder pelexar verdadeiramente pola praza olímpica. Non sei se o pasado ano con todos eses problemas incluso creías que ao mellor 2024 ia ser moi cedo para ti. A ver, ao final o nivel está aí, todo o que soiba de 580 é válido xa para loitar por unha praza, por suposto. Entón, sí, por nivel sí, por capacidade tamén hai que ter sorte. Ao final, unha pequena parte de sorte hai que ter. Ter o día, sobre todo ter o día cando tes que telo e xa está. Nestes casos é un deporte de tanta precisión que, como dis, non é moi importante apuntar incluso ao día, non? Facer a túa mellor Sí, competición ou dar a túa mellor versión o día no que hai que dala, por exemplo, para poder estar nos xogos, por exemplo, no Campeonato de Europa, non? Para poder conseguir a praza de maneira directa. claro, ao final hai moita xente que ten un nivel. Non, pero xente que te pode facer 580, xa solo en Europa 20, 30 personas hai que hayan feito, polo menos. Polo que, xa te digo, saben facelo, sei non facer, mas tes que estar aí constante e ter o día. É o máis importante. Martín, estamos vendo que o tiro en Galicia está pasando por un gran momento con deportistas que está rendindo a un altísimo nivel. Por que este paso adiante do tiro olímpico aquí en Galicia nestas últimas datas? Falamos de Ana, de Nico. Eu creo que o máis importante é a familia que creamos dende ben cativos. Nico eu estudiamos na mesma clase, no mesmo instituto, dende sempre, xa te digo, gañou o Campeonato de España, moi orgulloso de él. E Ana igual, al final adestramos xuntos, con Julio Rivas, con toda a xente que hai na Galería de Lugo, moi cercana, é unha familia, e eso, o bo ambiente que hai nesta galería é o principal logro. Que tal aí en Madrid? Como está sendo para ti xa a adaptación? Bueno, xa levas un tempo, pero que tal foi o cambio de deixar Lugo a túa casa para, bueno, pues para dar un salto e para adestrar cun Sí, grupo forte de tecnificación e ademais pois nun centro, nunha residencia como a Blume sí. especializada, non? No deporte de alta competición. Foi menos duro do que imaginaba cando era pequeno. Xa sei o que viña, que non iba a ser fácil, que iba a loitar polo meu sono, por todo o que eu quería. Ben, 4 anos xa aquí, esquézome do galego xa. No, non hai queixa. Entón, pero ben, moi contento, moi bo ambiente aquí tamén, magnífico. Xa son 4 anos, non? É dicir, xa é un, bueno, pois digamos que un ciclo longo e para Mm. evaluar os resultados tes que pensar en positivo, non? Que pasado o tempo o cambio foi para positivo e con ese título con ese subcampeonato mundial do ano 2021 situándote xa na elite en categoría absoluta. Sí, ao final todo o que sexa para ben vido, este cambio por suposto que era necesario na miña vida, se querías aspirar a algo en calquer deporte en sí, xa que por exemplo no Centro Galego de Tecnificación Deportiva en Pontevedra non hai tiro, polo que ou te viñas aquí ou
adestrar en casa, e adestrar en casa a un nivel tan alto é unha desventaxe. É unha desvantaxe comparado con todos os rivais que tes, os equipos fortes que hai fora, que todos adestran xuntos, polo que te viñas aquí ou prácticamente estabas perdido. Martín, pois moitísimas grazas por estar con nós, moita sorte para ese europeo, queremos te ver no podio, o que sería, pois, por que non, o mellor tamén, pois, garantir praza olímpica nesa disciplina, nesa modalidade para España, e queremos te ver seguindo, pois, seguir medrando no tiro olímpico, darnos grandes novas nos próximos anos. Noraboa por ese séptimo posto, que seguramente van chegar moitos e mellores, e moita sorte para ese campeonato de Europa que ven en 2 semanas. Martín, boa noite. Moi boas noches, moitas grazas.